Benvidos a Todo Mal, o programa ao que lle queda a merda entre os dentes. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dos subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Antes de nada quero dicir que esta frase escribeu unha hora Telejaita e non sei se é un indirecta que levo aparato ou algo. No, ahora xa non che queda merda entre os dentes. Queda chino aparato. Bueno, antes de empezar o programa, vale? Bueno, igual nos vedes algo distinto. Algo... Puxenme tetas. Temos algo así diferente. Os que estades escoitando o podcast tedes que ir ou ao YouTube ou ao Instagram, porque esta imagen tedes que vela. E non é Telejaita en pelotas. É algo moito máis bonito que dá gusto de ver. Porque vou che dicir unha cousa, Telejaita. Que teñen en común Rihanna, Rosalía, Victoria Beckham, todas estas influencers e famosas que teñen problemas con Hacienda? Non, que teñen unha colección de roupa. E entonces eu agora tamén teño unha colección de roupa e de merchandising. Hasta ahora só tiñes colección de venerias. E agora tes colección de roupa. Que está moi ben que poña... Que dijas que tes. Porque a última vez que mirei poña todo mal. Bueno, igual é todo malo que ten a colección de merchandising. Ese é máis apropiado. Vale, perdón. Porque cando sea de Carla Núñez será de brajas rotas. E venderánse nos Polón. A €1, braga de invierno e de verano. La braga de Carla Núñez €1, la rota a 50 céntimos. Levo dúas rotas e pago. Fixemos unha colección do Todo Mal para Rei Centolo. Fixemos aí unha colaboración preciosa con estas camisetas do Todo Mal. Joder, me encantan, me son preciosas. Son máis bonitas que vivir sin traballar, macho. Estou pensando. A verdade é que son chulísimas. Eu non sei se traballamos nós para Rei Centolo ou traballamos Rei Centolo para nós. É unha colaboración. Bueno, colaboración, pero estamos nós por riba. A verdade é que as camisetas son preciosas, valen para todo. Valen para quedar cos colegas, para salir de festa, para ir a un festi. Ostras, ti tamén escoitas Todo Mal. Sí, que é como unha forma de reconocerse dos idiotas. Ti tamén eres... Efectivo, eu tamén sou chicorita. Sabes eu para que a poñería tamén? Para cando hai un subnormal que che pregunta pola calle, que tal? Señálase. E non tens que pararte a falar. Ainda que non che gusta o podcast, podela comprar e que tal? Porque hai xente que tedes que saber que cando che pregunten que tal, que é metafórico, que non é para que lle conteste, non? É verdade. Entonces, bueno, así evitamos falar con xente, vas con un mensaje ben claro e listo. Bueno, fora bromas ahora, Ahora vou poñer seria porque eu estou moi emocionada con isto. E temos esta camiseta, pero fixemos outra camiseta que é, non sei se vos acordades de que fixemos un vídeo falando de Galegotes, o filósofo galego, e falábamos do mito da taberna, en vez do clásico mito da caverna, e fixemos esta camiseta, o mito da taberna, filosofía de barra, que é guapísima, É que, sabes que pasa? Que dis que fixemos esta camiseta e vanse dar conta porque eu non sei coser. Nós tivemos a idea, a facer fixaron eles. Por eso que, mirade que calidades, mirade. Non racha, pode quedar fuerte. Bueno, e tamén fixemos outra cosa que está moi de moda, que son as totes, as tote bags, que son estas bolsas guapísimas que tamén teñen frases que fixemos nos nosos vídeos, que usamos nos nosos vídeos. Esta, por exemplo, máis galego que as tanxugueiras facendo encaixe de camariñas, mola moito. E fixemos outra que en vermello, tamén mirad que guapa que pon, non son influencer, vou de festa porque me presta. Si soy. Ahora por fin descubrimos que é unha tote bag. Eu pensei que era unha postura sexual británica. Sí, ¿no? Pois iso que, bueno, temos unha colección preciosa, Temos unha colección super guapa. E máis que iso é super guai, colección Todo Mal para Rei Centolo, verdad? É unha colección, é como, dios, como mola. A verdade é que sí, estamos moi contentos de facelo con Rei Centolo porque nos dá unha cousa moi boa Rei Centolo, que as podedes marcar na súa página web e podedes marcar nas súas tendas. Poñemos vos máis facilidades que un Motel Venus. E metedes o coche e pa'lante. Así que eu vou dicir, joder, co cariño que vos teño. Xa sabedes, comprades porque van voar, e se non dous un puñetazo na jorxa.
Ahora en serio, joder, que é un regalo de puta madre por este Nadal. Sí, este Nadal, camisetas de todo mal. Hasta rima. Este Nadal, camisetas de todo mal. Sintindo moito, de agora en diante, pois todas as fotos que vou subir ao meu Instagram van ser con estas dúas camisetas. Aí estaba a xente preocupadísima por eso. Non vas compartir os teus famosos outfits. Que vai facer a xente agora? De quen se vai copiar Dulceida? Vai estar na casa desnuda sin saber que poñer. Bueno, o caso é que estas son as primeiras que se sacaron, as primeirísimas que se sacaron, Rei Centolo mandounolas. Molme moito chamarlle Rei Centolo, porque penso que hai un rei que nos está mandando paquetes. Mándalle camisetas, chaval, venga. Entón, estas foron as primeiras camisetas, xa directamente nos las mandaron para nós, e mandaronnos algunhas máis para facer promoción, agora en canto se poñan á venta. Están, mira, huelen como os cuchos recién paridos. Están salidas aínda, ainda nos lambeu a nai. Entón, daronnos un paquete de camisetas e de totes para facer promoción. E dixemos, a ver, porque no marketing, porque nós dixeron os de Rei Centolo, estes son unos genios del marketing. Spoiler, no, pero ainda non. Nós de marketing e de aproveitar 2x1 en Cuba Libres, lo sabemos todo. É que máis marketing que os 2x1 en Cuba Libres? Non existe. Non existe. Recordar, 2x1 es 4x2 e es 8x4. Para que calcules os É cartos. que por eso as matemáticas son leves. Bueno, o caso. E temos un paquete de camisetas e de totes que nos dixeron, facer o que vos dé a gana. Hasta nos dixeron, cuidado, podedes darlle a quen queirades, regalalas, hasta darlles a vosos cuñados. Claro, coñecemos xente, chamémoslle celebrities de Galicia, non? Conocemos xente, joder, traballamos na tele e algún famoso, algún influencer conocemos. Entón empezamos a decir, a ver, hai que mandar aos top. Non vamos a mandarlle a toda a atrapallada que teñen todas as camisetas, calcetins e calzoncillos que se regalan todas as marcas. Dixemos, tampouco vamos a andar a arrastrar. Entre vos máis seguro. Dixemos, vamos a mandar aos top, joder, a xente. E xa non os top, a xente que nos caia ben. Pero, agora sí que nos puxamos románticos e puxamos serios, dixemos, joder, pero que carallo vamos a mandar aos famosos camisetas? Vamos a mandar a xente, aos nosos seguidores, non? Entón decidimos que o mellor podemos facer é sortealas entre vos, non? Daríamos vos de 1000 amores unha a cada un, pero entre todas as redes sociales ti sabes que chegamos casi a 50.000 seguidores. Non hai 50.000 camisetas. Non hai fábrica que fabrique 50.000 camisetas, habría que chamar a Mancio Ortega en vez de Rei Centolo. E ir a facelas a Tailandia. Temos tempo a darlle para atrás. Entonces, vamos a facer sorteos. En vez de andar a regalalas entre o famoso de todo, sorteámoslos entre os nosos chicoritos. Que te parece? Me parece unha idea genial. Hai dúas persoas ás que sí que llevamos regalar as camisetas. Pero porque nos caen ben. O sea, eu quero mandarlle unha camiseta a Eva Iglesias, porque é a nosa amiga. Tú, amiga, sí. Non por famosa, por amiga. Bueno, é miña amiga. E outra, eu quero lle mandar a Kiko Novoa, do Galicia por diante. Sí que é verdad, porque mi jefe xe non me despide. Nah, Kiko... Me despide. Pero Kiko foi eu creo que foi o primeiro en entrevistarnos, joder, de cando empezamos a podcast e tal. Sí, bueno, despois fixamos en periódicos, así fixamos entrevistas. Pero o único que nos dixo, linda hasta aquí que os doi un beso. Foi Kiko Novo. Sí, bueno, foi un... A ti en particular, má gente, pero ao grupo, porque os da pincha foron bueno, sí, claro. A portada. É verdad, fun portado dunha revista, da revista Pincha, pero sin sacar as tetas, que nadie contábamos, con que foras portadas sin tetas. Sí, a verdade é que incluso me sorprendín. Incluso tu nai dixo, ai, que pena. Entón, vai ser os únicos dos famosos que llevamos a mandar a camiseta, pero por amistade, por admiración. Ahora estou me poñendo romántica e seria. Ahora xa empezan as caralladas, pero estou abrindo o meu corazón porque estou moi contenta con este proxecto que temos, joder. É verdade. Bueno, eso, chavales, que vamos a sortear vamos a facer sorteos de todo mal porque vos sodes os máis importantes. E antes que darlle a unha xente que xa ten camisetas e xa ten de todo no armario, preferimos dárvola a vos, que vos fai máis falta para ir botar as patacas, para ir ao vermú, ou para ir a un cabodán. E listo, temos camisetas. Xa estaría? Sí. Acabamos a promo? Sí. Pode poñer a chaqueta? Estás frío? Moito frío. Bueno, pois pona. Yuhu! Porque teño un problema no riñón, Sí. que se chama 20 Cuba Libres cada fin de semana. E agora teño frío. Este é o último programa deste ano, O último todo mal de 2023, o ano da consagración. O ano que estuvemos no noso prime, que digo os chavales.
Sabes Prime que eu- time. Pois parecido. Prime Cando estuveches video. no teu top, cando dixes, buah, estaba no seu prime nese momento. Hoxe foi o 2023 para nós. Agora xa ven todo decadencia. Xa logo empezaremos a invitar xente para non ter que falar nós, nin pensar cousas. Que é o que fan normalmente nos podcasts, non? Fan entrevistas porque así, Sí. vai dando ti. E o podcast é meu, pero traballamos da fora. Sí. Son máis famosos todos os que pasan con o entrevistado, non? Claro. O entrevistador, perdón. Sí. Bueno, vamos facer un repaso pequeno deste ano 2023. Venga, Primeiro de todo, o 12 de xaneiro do 2023 queda inaugurado como San Shakira, Santa Shakira de nuestros amores, a nosa santa de confianza. Ese día que subimos o vídeo de Shakira, que coincideu con que Shakira se deixou con Piqué. Ou fixamos o noso vídeo porque se deixaron, non me acordo o orden dos factores. si non sabemos se fixemos o vídeo porque se deixaron ou se deixaron porque fixemos o vídeo. Eso é o que quería dicir eu. Eso podría ter pasado. Ao mellor, perfectamente. Vamos a pensar que sí. Aquí fixemos un favor a Shakira e lle arrancamos. Entonces, gracias a Shakira, ese vídeo non sei as reproduccións que terá agora mesmo. Medio millón, pois. Pero ten unha cantidad de visualizacións e a partir de aí foi cando empezamos a subir. Así, exponencialmente, moi rapidamente e moi fuerte. Que máis fixemos este 2023? Cambiamos de set. Cambiamos de set. Deixamos de gravar na casa de cada un, Aí é vida. en cada súa casa, deixamos de gravar en cada súa casa para vir a este cuartello que decoramos preciosamente cun decorador que son eu. E empezamos a gravar xuntos. Con Chamarche- todos os problemas que iso conlevou. Chamarche a ti decorador é como chamarlle a Kiko Rivera universitario. Antes gravábamos cada un na nosa casa e vouche dicir unha cousa. Yo era máis feliz. Era máis feliz, verdad? Levantabaste con lejañas nos ollos, non te peinabas, non te duchabas. Daba yo play. Claro, ya o play. Estaba a 42 grados na miña habitación, porque ahora ben vedes que estuve eu coa ovella, coa chaqueta máis gorda que teño, e a señorita manga de camisa dicindo, aquí fai calor. E que a menopausia ataca cada momento. A túa, dir, non? Sabes que cando eres vello tes tamén frío, non? Ya. Ah, vale. Pero que as bromas son graciosas, se non van a facer así. Outra cousa, descubrimos que Amancio Ortega era de León. É verdad. É que sepades que Equipo de investigación, todo mal equipo de e andan investigación. por aí facendo que non. Que pasando que non? Se sigue salindo noticias Sigue de... salindo noticias El de que... gallego máis importante... No. Xa, unha vez que decimos nós, Vai a misa. xa é como se enteraron os tontos, xa sabes como... Non, que os tontos perdidos, é como... Estamos descubrindo tantas cousas que creo que nos van a beatificar. Non se trata de eso, non? Sí. Ah. Sí. Colombo, acordaste aquele detective? Beatificaron porque descubría moitos asesinatos. E a Rex, el perro, policía. Diferente. Pois ele tamén o beatificaron. Aos tres. A que tres. É que iban morrendo e a serie durou Ai. tanto que iban miedo do outro. Era, sabes que Rex, un policía diferente? Todo o mundo dou por supuesto que era un can. Era unha cadela. El machismo sempre golpea ¿Verdad? en nuestras espaldas, É que xa é terrible, en nuestros fusiños. Pois era unha cadela. Mais cousas que pasaron este 2023. Que fuches a voltas co prato? É Acordaste? verdad, fun á televisión de Galicia A facer unha receta. para facer unha... Podo descubrir os secretos da tele. Veña, É tan tonta que lle tiveron que dar eles a receta que non sabía ningún. é verdad. Pero fun ali para probar helados. Sí. É que foi... E biches tan sinvergüenza que deches unha receta e ni siquiera a fixeches ti na casa. A primeira vez que probabas esa receta foi que fixeron eles. E to, non se podía saber. Eso foi verdad. Pero se poderás saber. Ahora sí. Fran Cañotas, non nos golpees, por favor. O dueño da gastronomía de Galicia. Sí. Leva o ele. Sabes que pasa? Que claro, fun á televisión de Galicia, un programa de cociña, a probar helados, e agora cando me chaman para calcar outra cousa, a televisión non vou querer ir, porque vai ser mal, todo vai ser a peor. Claro. Quero che dicir, Que- vas a fazer un sketch? No. Queres presentar un telexornal? No. Hai helado? No. E colgar e xa en plan... A mí joder, unha vida completamente. Fixeron un favor que mi Dios. Vai dicir, a ver. Que máis pasou este ano? Descubrimos que aos gatos gordos é mellor deixarlles de dar de comer. Sí, que é a forma de que deixen de estar gordos. Que foi que cando un rapaz nun consultorio nos preguntou que facer co seu gato de 8 kilos. De 8 Eu creo que eran 8 kilos. ou de 16.
Xa non sei Era o gato que conducía. Me acordo que estaba. E preguntábamos, que facer? E Telegaita, en su sabiduría, dixo, non lle des de comer. Pois ese niño ten hostia de reproducción. Máis de 100 e pico mil. Porque a genia... Canto? 100 e pico mil. Que dixo? Sí. Collín os máis top. Que fuerte, o sea, de verdad. Sí. Ese momento, hostia. Porque fixeron moi ben, que dixen... No, pero fixételo moi ben. Hai un método da Universidade de Massachusetts que di que pode... Sí, fixéstelo moi ben. Non tens que reproducir. Serei eu. A ver se vou ser buenísimo e non me estou dando cuenta. E me estás tratando todos como un escombro. Como un sonar, E dicíndome, aparta, idiota. Mira, pois non é verdad, porque outro día metinme contigo nun vídeo e dixen non eches a facer vídeos da Telegaita, eso nadie quere. E houve 3 ou 4 persoas que dixeron queremos vídeos da Telegaita sempre. Oh, E hasta houve unha sois persona... os mejores, os que hai. Hasta unha persona que creo que che anda a meter ficha. Buah, que dices? Chegaron mensajes de... Puxo un emoticono dunha cara facendo así e fueguito. Como? De que ten calor, sabes? Non? Ai, eu pensei que era o icono de ictus. Que pouco útil é o icono de ictus. Está me dando... Non che dá tempo, miedo. Bueno, Que máis fixemos? Ah, sí. ai, Descubrimos que hai que facer pretemporada cubatera. Ese é outro vídeo que dá moitas reposicións cando dixemos, en marzo ou así, hai que poñer esas pilas, hai que empezar a beber cubatas, hai que... Moi boa idea tamén. a ver se estás dicindo que son boas ideas esos vídeos que eres tú No, exclusivamente. porque tamén foi moi boa idea e tamén tuvo moitas reproduccións aquel no que ti decías que hai que non se pode facer a despedida de solteiro nunha bakery. Nunha bakery, é verdad. Moita xente non me recorda de... Perdona, Orson Welles, nunha bakery. Nunha bakery, nunha panadería, nun destes que hai agora de Sí. croissants. Sí. Que as tartas lle fai o nombre en inglés e a tarta de queso de toda a puta vida. Que che dan magdalena e tarta de queixo ao forno, chámalle cupcake e cheesecake e ti vas ali como que ai, e quedas sin que un boiche pase a pirola pola cara. En que? Como? Que? Que máis fixemos? Que falamos dunha cousa, dunha noticia, que dicía que o Tinder está de puta madre, pero que no Barbanza non triunfa. E a xente do Barbanza esa noticia foi como... O catolle. E agora por que non triunfaba? Porque nos conocemos todos. É verdad. É verdad. Se te conoces todos o Tinder non vai. É verdade, é verdade, é verdade. Entonces, este ano foi precioso, foi unha preciosidade, foi bonitísimo. Entonces, agora vai entrar o ano 2024, vamos a facer propósitos de ano novo, vale? Vale. Ti dis os teus propósitos, eu digo os meus ou propósitos en Quero dicir general. unha cousa, que 2023 probablemente vai ser o noso mellor ano de sempre. Ala, vai, xa estamos. Escoita, é verdad, porque pasamos de ter uns pocos miles de seguidores a 41.000. En Instagram, despois temos máis... Bueno, eu amigo que me importa é Instagram, que é onde se pode follar. Como? Que niveles? O que? Ai, Papá Noel, por favor. Decía que... Entonces vai ser o noso mellor ano de sempre. Entonces, que vamos ter moito cariño en 2023 porque foi o ano de que... Así como 2022 foi o ano de facelo todo mal, pero acabouse moi prontito. O 2023 foi o ano grande do todo mal e vamos ter sempre un cariño especial. E agora xa está nas vosas mans que 2024 xa tan guai. Porque nós máis xa non podemos facer. É que nós, a ver, poñemos toda a intención do mundo, pero dásenos bastante mal todo. Entonces, Que eu te dices, eu intento facelo todo, de verdade, de mil amores e con cariño e con todo, pero... fallamos, joder, todo mal. Non chamamos todo mal en plan, ai, que gracioso, que nombre máis simpático. Non, coño. Era avisando. Era avisando. Claro. Era unha advertencia, un warning, unha red flag. E vos viñestes igual, joder. Xente, macho. Entonces eso, que nada, que vamos intentar que 2024 sea mellor, aínda que sea imposible. Sí, pero vai ser mellor, ou? Eu creo que sí. Vamos cos propósitos de ano novo porque 2024 queremos que sea o ano de todos nós, todos os nosos seguidores, e nós mesmos vamos a ter un anazo. Un anazo é un como é grande, non? Primeiro propósito de ano novo. É o momento, estamos no momento de apuntarnos a clases de bachata. Se nos apuntamos a clases de bachata ahora mesmo, chegamos a junio movendo a cadera como se fora unha orbejonera. Vamos ir aos conciertos do Combo Dominicano, perdón, conciertos. Vamos ir ás festas do Combo Dominicano,
tácala, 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 tácala. Os coleguitas, tácala, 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 tácala. París de Noia, tácala, tácala. É que agora todos tocan algunha bachata. Centrado tiro, non que irades ir a clase de merengue, salsa, bachata. Agora é co que máis se pode arrimar pierna. Entón, vos elegides que queredes estar nunha festa, arrimados á barra ou arrimados a unha morenaza barra morena, botándolle unhas piezas. E ademais hai unha cousa moi importante. Se te ven bailando, din, se se move así en vertical, en horizontal seguro que é un machacador de leyenda. E o que queremos ser nós é machacadores de leyenda. Así que ese é o propósito primeiro de Aninovo, aprender bachata. Recordade, aprender bailes que valan para algo, non aprender paso doble. Moi ben, o meu propósito de ano novo tamén é un propósito moi importante que ten que ver co gimnasio. O gimnasio, propósito de ano novo, non anotarse. Oíchedes ben, non anotarse. Que sempre andamos con esa chambonada de me anoto, non vou, me anoto e vou un día, ai que paguei a cuota, non podo ir nunca. Non te anotes, directamente aforramos un paso, joder. É que sí. É que joder, co que che costa un gimnasio, compraste aguacates, entendes? Que ten a súa grasa buena, opa. E compraste aguacates pa diante, e a funcionar, e mandamos ao gimnasio a tomar por culo, olvídate, nin gimnasio, nin hostia, pa que te vas a notar ao gimnasio? É verdad, é que tirarlo do tempo. É que... Hai de ir ali, hai de vos anotar, hai de chegar a casa e dicir, ai que non teño chándal, xa irei. No. No, aparte que se te notes ao gimnasio vas facer esta porquería de pedir por reyes. Regaládeme chándals que me vou anotar ao gimnasio. Regálenche chándals cando podían comprarche unha motosierra nova, por exemplo. O chándal está ben o chándal. Non vos anotar, pero pedide o chándal como que sí. É que estes domingos de resaca teu chándalxiño... A mí eu son de pijama. Sí, pero se tens que ir lavar o coche, por exemplo. Pijama negro. Seguinte propósito de ano novo, que é un propósito que ten moita xente. Aprender inglés. Pa qué? Pa qué? Ahora mesmo ti calquer página en inglés hai un botón ali no Google Chrome que lle podes traducir. E traduce ao gallego. Ni siquiera tens que aprender castelán. Bórrate do castelán tamén. Borrademos de todo. Hai que centrarse na bachata. Adiós inglés, adentro bachata. Hai que follar con bachata. Olvidarse do inglés. Pois parece moi perfecto, Podécheme avisar hai uns anos. Non pagaba pasantías. Eu paguei pasantías de inglés, pois non me daba o graduado escolar. Claro. Si nunca coño iba a pagar eu. Vale, aí vou, Cuidado, este O que chama polas vacas, vale? Aí. O traballo. Sempre hai propósitos aí co traballo, relacionados co traballo. O traballo, este ano, como propósito de ano novo, é que collades ao jefe e lle dixades, mete o traballo nos collóns. Me gusta. Así, pero sin florituras. Méteo nos collóns. Que despois hai que volver ao cacique normal. Volves ao cacique normal. Non andas ca floritura este do cacique 500. Que sodes uns pijos tamén de 3 pares de collóns. Que tirades a Coca-Cola ao final de todo porque non te dejas. Pois non, bébela toda. Que compres o papel higiénico máis barato. Rasca o cu, sí, pero non tens que aturar ao jefe. Entonces, que meta o traballo nos collóns, que vos lo dixo eu agora mesmo. É mellor rirse nun Fiat que chorar nun BMW, que vos lo dixo eu, que teño un Fiat. E que choras no Fiat, non? E tamén choro no Fiat. E outra cousa, que a vos gusta-vos moito, a calefacción de gas. Cago en vos dar a calefacción. Leña me cago en tal, leña pa diante, que anda no monte gratis e sobre todo na leira do veciño. Esa é gratis toda, tens que ir de noite, eso sí. Gastas en luz de pila. Así que eso, trabajo, check. Check. Buen propósito del trabajo. Gracias. Tocamos todos los temas. Fáltanos un tema grande. Cal. A dieta. Quieto. A dieta. Acabouse de comer mal. Vamos a empezar a comer ben. E estades pensando, en adelgazar? No! Adelgazar non importa a nadie, adelgazar que lle polo cu. O que hai que comer ben, de calidad. Deixar de ir a ese sitio que vamos que as patatas tan aceitosas que nin dios e nin siquiera tan ben fritas e seguimos indo, eses bares que cambian máis de moza que o aceite da freidora. Que vas ali, o tipo non fai máis que todo o aceite, xa veñen as patatas hasta negras. Hostia, que unha vez a min nunha fuente de patacas veo o carburador dun coche. E te estar botando aquí, José Luis. Que che repite eso máis que dias, vamos a ir a comer ben. E se en vez de ter que ir 3 veces no fin de semana, temos que ir imos unha. Pero imos de 10. A comer ben, desto que está rico, que está bo, que chegas a casa e dis non quero cajar, quero quedar con isto dentro para sempre, lo bueno que está. Eso é salud,
E iso, adelgazas. Sí, home. Se comes mellor, adelgazas. Pero hai que comer calidad, comida buena, rica. Moi ben. Me gusta. Deberíamos fazer tamén un propósito de familia, acordo agora. Propósito de familia. Eu, o propósito de familia, para mí é moi parecido ao traballo. Que se che tocan os coños, mandas a tomar pelo cu. É verdade. Podes usar a súa técnica ou a miña, que é facer desilla todo o que sigue e facer o que me sale dos coños. Calcara das dúas. Vale. Que máis cousas pasa? Que vai ser xa fin de ano. Fin de ano, la noche máis esperada del año, porque todo o mundo sale de fiesta e non le gusta a ninguén. A noche máis esperada del año para os que teñen unha churrería, porque por resto é a peor que hai. Que sempre tes un amigo que che di hai que salir, hai que salir, hai que salir, e depois está de brazos cruzados toda a noite, hijo de puta. E a peiros, que é o peor, que veñen de comer como jabalís e depois, prapa, levas 11, falta che última, é que... Con Dios. Van eles escamparados. Escoita unha cousa, eu teño amigos que estás... Bueno, non, eu tuve nos unha vez. Tuve unha vez amigos que me cago... Ali che fan estar hasta 7 ou 8 da mañán, de brazos cruzados, aburridos, cheios de frío, dando noxo, para esperar polo puto chocolate con churros. Que é como, pero chocolate con churros te vas a vender no supermercado, Antonio. Cualquier día, en agosto, el 15 de agosto, vas ao supermercado e compras chocolate con churros. O chocolate de churros... Non se acaba nunca. O chocolate con churros, o día de fin de ano, solo é para o que chega a comelo con cubata mediada bailando. Se ti chegas ao bar do chocolate con churros así... Que la detengan, que es una mentirosa... Aí debíancho de dar gratis. Aí tiña que pagalo a xunta. E meter, e mollar, que sempre mollas o churri. Bueno, mollarlo como libre, a ver. Efectivamente, está asqueroso. É o que... Non os que están así, que dis ti. Ai, pero que agora xa abren nunha hora o do chocolate. Nunha hora. Empezoume o ano pasado a las 4 de la mañana hasta las 7 tuve que esperar. Eu, se fora por mí, pagaba algo da mañá. Hombre, que non. Porque o día de fin de ano deixádivos de... Mira, que esta cousa, isto sí me pon nerviosa. Non, o día de fin de ano é unha puta basura. É unha mierda tremenda. E non hai taxas para volver para casa. Quedade na puta casa. E non lle tocar os coños a ninguén. E non é quedar na túa casa como quen e me pon o pijama e déitate. Emborráchate con teu pai. Eso é bonitísimo. Eso é bonitísimo. Ver a túa nai vomitar, eso é unha preciosidade. Que lle das así un poquito de champín á vella. Venga, que hoy es el día. Tilico. Si sabes lo bonito que se emborracha un vendo jalloso. Vendo jalloso, Carlos Baute, Bustamante, todas las... Marta Sánchez, que sempre é antipaquistaní. É normal, e vai sempre. Non gustan os pakistaníes. Antipática. Antipakistaní gustaba, máis que para... Marta Sánchez se declara antipakistaní. É antipática. E vai sempre. Vai sempre, porque a Marta Sánchez non lle gusta o gallego. E reniega de gallego e de Galicia. A Marta Sánchez non lle gusta traballar. Pero porlle 20 euros e... Aí va, tira de dientes, la cabrona. Bueno, que quería falar contigo? E diríamos que como serían as badaladas se as deramos nós. Porque ímolas dar un día, me parece. Ímolas dar, obviamente... Non este ano. Non este ano porque non dá tempo. Ímolas dar un día, pero ben feito. Nada de televisión ni de porquerías. Un ano ímolas dar nós, cando teñamos un set, Bueno, a ver. no que non chova, que? Eu si me pagan 2 campanadas. Entre ti máis eu, Eu non son o Marta Sánchez. Eu teño escrúpulos, criterio e sífilis. Eu quero as miñas campanadas. Eu sí que son como Marta Como Sánchez. yo quiera. Sí que é verdad que eres un pouco diva. Si me pagan... E tamén lle irías cantar ao ejército se che pagaran. Ai, sí. E que lle cantarías? Esa cabra bonita... Porque teño unha cabuxa. Gostaríame cantar ya a cabra. Ti de todo o ejército que che gusta a cabra. Ai, é preciosa. E vai aí cunha dignidade. Ai, Pero é unha cabra militar, podente matar en calquer momento. Sabes 70 formas de matar. E bien a gusto me mataría. Si me mata unha cabra. Pero poñéndome unha lápida. La matou unha cabra. Unha cabra asesina. Unha cabra española. Matou unha cabra de legión. E ela dixo, me gusta. Era de, pues viva España, loco, non ten que ser así. Pois, eso. Que che quería dixo con todo isto? Que queremos dar, que un ano imos dar as badaladas. Eu só as campanadas, As badaladas. as badaladas, se as dou con jalloso ou con chicote. Porque o chicote moi... Vai che E a gracia. mellor, calquera dos dous é do típico que levan a tortilla. Sí.
Tanto Chicote como Galloso, a mí vas dar as campanadas e dan aí unha tortilla ali, te trouxe eu. Non, unha caja de Nestlé bombones de caja roja. Definísela toda. Nestlé bombones, caja de cartón con un piso del medio de plástico y después el separador y otro piso de plástico y hay bombones blancos y negros y más chocolatitos. Pues, venga, tira as badaladas. Eu anímote a que des as badaladas. Pero temos que ir os dous, porque somos todo mal. Pero, Carla, non está a súa carreira e trae que aprender a voar ou vai estar sempre aproveitándote do meu rebufo? Pero iso igual me leva un par de meses máis. Temos tempo. Primeiro vamos co todo mal, vale? Todo mal. Algúnha vez imos dar a badalada. Ahora, en canto me paguen máis a min por ir eu só ali que ir os dous, van che dar ben polo cu. Con todo o meu cariño. Non había ni la menor duda. E sabes que te digo? Bueno, podes... E sabes que te digo? Que orgulloso estoy. Que día te enseñé, pequeño padawan. Bueno, quedamos os badalados. Sí, lo dunha puta vez. Si nós ganamos as badaladas no noso canal de YouTube porque nos dan unha pasta aí e nos dan a mellor, eu que sei, 20 euros a un paquete de pistachos. Que me gusta, verdade? Hostia, porque sabes que hai máis que cos pistachos. Hai algo máis caro que os pistachos. Posible. Que é a crema de pistachos. Ti sabes cantos pistachos fan falta para fazer crema? 2. Polo menos. Sabes que dicimos moito que jaja, pero Marta Sánchez está indo ao lugar por unha bolsa de pistachos, pero chupa el Galloso antes. Que Galloso di, a mí só me gusta o sal. Como yo sal e deixe ir para Marta Sánchez. E de Marta Sánchez, pero están húmedos. Non, son así. É que hai moita humedade en Galicia. E era que pensa que é verdade. Bueno, a ver. Pois que nós damos as badaladas con nuestros... Vamos a decir como serían as badaladas se as damos nós con nuestros criterios. E con nuestros cojones. Es que se me fala despois tu nai, botache por un. Ai, a verdade que mi nai me rompe porque me cago moito en Dios. E sabes que? Borrouche porque veu do tu agua. Veu miña, outro día Agua, estuvo, outro día miña irmá, que é unha persona, bueno, con uns estudios, dixo, voy poñer o todo mal a miña nai e a miña abuela. Non se lle ocurreu mellor cousa, poñe Sálvame, joder. Claro, que aprenden algo. Poñe el diario de Patricia, pero non lle poñes este programa que estamos aquí, ai, Dios mío, falando de todo. Claro, caguei en Dios, a mellor unha vez ou 25. E dixetes que lle mandaron unha foto pollo. Ai, e contei que lle mandaron unha fotopolla, e claro, quedaron asustados. Podemos contar Pero miña abuela ríse moito. Tu abuela. Miña abuela dicía, ai, que sinvergüenza é. É que Ai, bueno. así, son así, porque lle ríes as galaxias. Bueno, as Podemos badaladas. contar das badaladas, aquí se me Sí. está aburrindo o tema. Dale. É que eu, como é o tema? Como serían as badaladas se as déramos todo mal? Mira que rápido que ven, me fui falta tanto rollo. Vale, empezo. O pesas ti? No, dalle ti. En vez das 12 badaladas, 12 hostias. E a cada en súa hostia, cada en súa uva. E entón escolles aos 12 gilipollas así máis que te tocaron máis os collóns no ano, ou aos 12 gilipollas que tocaron así en general máis os collóns no ano, e pimba, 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 así hasta 12. Eso sí, se houve un que foi moi gilipollas, podes repetir. Podenlle caer 6 a un, 3 a outro, e depois outros 3. Ai, É unha idea que eu creo que non ten a min perdas. quedarían se me cortas. Pero é unha idea É preciosa. unha idea preciosa. E velos ali, todos postos en E fila. la Puerta del Sol, e na berenguela. E a cada... Pum! ¡Ah! Pum! ¡Ah! Non é unha maravilla eso. Claro. Eso falo ti a nivel particular? Ou No, hai a un nivel repres- nacional. A nivel nacional, porque a mí a nivel particular non me gustaba. Ai, pois eu tens que organizar ti. Eso, eu falo a nivel de todos, que nos poñamos de acordo. Escollemos un representante do pueblo. No. Joder, pero que anda as hostias. O que dá, o que lle toca xa no das campanadas. Ai, Por iso hai tanta ilusión por dar as badaladas. E poñenchos ali en fila, e primeiro los cuartos. E nos cuartos quentas así a man. Claro, non, nos cuartos collejita. No, isto quentas ti así a man. Ah, vale. Para que non... Así, quentas a man. E agora van, e... Pimba! Pimba! Mira, podes facer un pa diante, pa atrás, van dúas. Pa diante, pa atrás, 4. Ostras, que bonito. Tiras para dar porque te perdes. Bueno, pero levo un matemático, non te preocupes. Non te le darás, ti es lo que sé. Si der eu as badaladas, en vez de... Éramos nós. É verdad, é verdad. Todo para ti, eres... Bueno, eu de juego, pero cando te juego refiero a ti tamén. Sí, os collóns, vai la virgen.
Se déramos nós o todo mal as badaladas, en vez de 12 uvas, mandaríamoslle 12 chupitos de absenta. Hostia! Sabes, así para entrar con lume no peito. Así que empezas quente o ano, sabes? E aparte vou dicir unha cousa, todo o que comestes ese día en fin de ano, non o jordes, porque así como entras, sales. E eu creo que sería precioso, Sería non? precioso. E además podes pedir un deseo antes de cada chupito. Que non me faga mal, que non me faga vomitar. É o único deseo que pido. Se bebes 12 chupitos de absenta, entras no ano e vas ter salud todo o ano. Home, sí. Porque se non tes salud, reventan tus chupitos de absenta. Matan-te xa directo. A A ver, roupa, non? efectivamente, nós iríamos, por exemplo, como vai a Pedroche, con sus mejores galas. Bueno, Como vai Ramoncho, cunha capa. Eu en vez de capa levaríamos unha chaqueta capa. É que era unha marca. do fútbol, non? Claro. Do Real Capa. Bueno, o caso, eles van cas millores galas, eu non. Habería que ir, teríamos que ir co chándal máis roñoso que temos. O chándal ese que non sabe xa de que está manchado, que ten unhas manchas blancas, outras rojas, que diste é salsa de tomate ou menstruación. E tampouco te interesa moito saber a resposta. Que ten todo que tes catalo porque se non caiche. Sabes que ten o elástico todo. Ese é o chándal que tes que poñer para dar as badaladas. Por qué? Porque depois vas a estar borracho, vas te levantar con resaca e xa tes medio chove feito, porque tes o chándal xa posto. Entón xa tiras, e non te cambias de roupa hasta o día 3 e cando saques esa sudadera vai facer... Vale, parece moi ben, parece moi bonito. A mí gustaríame tamén usar as badaladas para facer algo importante a nivel social. Sabes, pois, en vez de poñerte a explicar como funcionan as badaladas, que xa sabemos todo o mundo, xa sabemos que cada vez que sona hai que comer unha uva e que antes non se pode, que para iso botan media hora, pois en vez de explicar como funcionan as badaladas, explicarlle aos vellos como mandar unha foto por WhatsApp, ou como funciona a chave 365, que iso máis ben é para todos, porque non hai cojones a saber usar a chave 365. Aproveitando que están atentos por unha vez no ano, que non che pasa que están vendo as campanadas que están dicindo primeiro os cuartos, depois están... Que? Que crees que vai a decir? Que estou preñada? Non, é Ani Gartiburu, leva 15 anos dicindo o mismo. Eu, as badaladas, en vez de ter a berenguela, e sabes que fai? Dom, dom, dom... Teño moi ben collido tú na berenguela. En vez de ter a berenguela facendo eso, eu contrataría a Bad Bunny e que fora facendo 2024! E aí, uva. Pareceme moito mellor. A mí parece-me unha idea, a verdad. Eu, como dixen antes, a min o día, a noite de fin de ano de festa pareceme unha porquería. Entón, eu o que faría o día de fin de ano, empezar a cuatas pola tarde. Así hasta as 12 da noite. Ás 12 da noite, en canto acaben de sonar as badaladas, pa a cama. Eso é moi idea. E ao día siguiente, estás como unha rosa a las 9 da mañana, como un señor. Como un señor vomitando, pero como un señor. Como un señor que vomita. Como un señor que vomita, pero bien. Kiko Matamoros. Un señor que vomita. E vomitando hasta o día 2? Sí, pero bien, porque Pero dormiches as túas 8 ou 9 horas, ou 10 ou 12. Podes dicir unha cousa. Moitas veces a xente ve o programa e di esa chica está completamente loca. E pode que tengas razón, pero esta vez acertastes. Pasa tú, porque di, pero hai que cenar, Colles a teus pais, pasedes unha comida, langostino, boi, vieira, xarrete... Que che entra máis ao mediodía que a noite. Moito máis! E non estás con isto de ai, aquí non sei que fago pola tarde, que como ao mediodía, como moito, como pouco, que fago ao mediodía? Porque teño que chegar á noite. Porque che vou dicir unha cousa. Por exemplo, este ano, Navidad, a noite boa, cadra un domingo, non? Sí. E un domingo teus pais van comer lixeiro un domingo? Non, meu pai non. Non, nin os teus, nin os de ninguén. Porque se comes lixeiro non eres gallego. Ai, Dios mío, vai nos estopar ben. Entón, vais topar o fígado e o intestino de alguén. E iso é un peligro público para a humanidade. Parece mentira que ruedan deixaran caer a noite boa en domingo en Galicia. Que xa non é unha cousa de partidos, é unha cousa de que os políticos deberían se unir para as cousas realmente importantes e é un fracaso como democracia e como cumbre gastronómica mundial que somos. Porque hoxe a miña prima, Amparo, de la que me inspiré para o nombre de Flor Amparo, dixolle a miña nai: domingo comeredes lixeiro. Ai, bueno, ainda non sei o que vou facer de comer. E dándolle voltas aos callos. Como que non vai saber o que vai facer de comer, señora? Vai facer fabada con patacas.
Que- Porque ademais botelle patacas á fava, porque como xa fabas un ligeritas con patacas, e seguramente vai pasar algo así. E a noite outra vez, broma. Ti comer todo, porque E eu pobre como ella. todo. Claro, que vai a pasar? Porque vegano sí, pero comedor tamén. E que máis faría eu? Quitar a mierda do chocolate con churros, eso ya estaría. E que jugar a comer chocolate con churros. Hai unha churrería en cada domingo en cada curva. En Galicia comes churros e rosquillas da festa sempre que queiras. É verdad. Entonces vamos a sustituir o chocolate con churros, que aparte hai que quedar desperto para nada, por almas e ibuprofeno. Mezclalo nun vaso, truco, e iso vai sentar moito mellor que calquer churro e calquer chocolate. A non ser que sea o de mollar. Bueno, capataz, eu xa daría por finalizadas as badaladas porque temos máis sorpresas, pero para cando as demos. Aí temos. No, pero dixo así, Ai, vamos privando. como nunca se dar. Imos traer un elefante. Muchísima cosa. É que a min daríame medo que me chamaran para dar as badaladas. Eu pensei que iba a ser que che daba medo caer do balcón. Como és tan torpe, a mí... Serían bonitísimas de ver. No, pero a min non me gustaría que me chamaran para dar as badaladas porque eu creo que te obligan a vestirte como se foras gilipollas. Porque eu non creo que haxa ninguén en su sano juicio que elija a roupa que pon. Quero dicir, os famosos que salen dando as badaladas, esa roupa obligan a poñela, non? Sí, Eu eu creo que hai un fulano que está todo o ano, vai ser risas. Tiene unha preparada que ides flipar. Ai, E obligan a poñer esa roupa. Sí, home, sí. Ninguén pode escoller esa roupa. Ninguén. En plan, hai de toda esta roupa que hai en el mundo. En el mundo, non en Zara. No, no mundo en general. Non nin en Zas. Quero dicir que sería a única tienda que hai no pueblo. No, porque vivimos en la globalización. É verdade, te podes comprar unha camiseta ao A mellor... Canadá. Ou a Sydney. Ou ao Porto. Bueno. Globalización sí, pero tampouco hai que arrastrarse. Non teremos roupa, Galicia, podes ir a Portugal. Pois claro, e ese xente, entonces eu méteme moito medo, de verdad. Dar as campanadas. Eu creo que chegan ali ben vestidos. E cando, bueno, 5 minutos entramos, e ven un hijo de puta, fai, e poñe un vestido e bota a correr. Eu creo que sí. Ten que ser así, porque eso non me explico. E por eso cobran. Ti crees que si, imagínate que vamos dar a badalada, si empezamos. Primeiro van ser os cuartos, despois as semifinales e despois a final. E agora van a ir 14 uvas, que vai haber alguén que diga, dixeron que eran 14, vou comer 14. Sí. Acabasme de escupir que acabas de... Pero sí. Eu creo que molaría moitísimo. Poñer trabas, en plan, a ver se sodes capaces de dar as badaladas e a facer chistes polo medio. Non, porque a xente pause loca. Pero nos avisamos antes. Nos imos dar as badaladas a mal. Nós imos a dar as badaladas mal. A joder. O que queda con E só nos pode vir a xente que perdeu o mando da televisión. E entón que son a primeira, bum, é dicir, 3! E non que despistado mierda. Ese día morrer atragantado entre tantas persoas. Sabes que cando eu era neno, si que eu se atragantaba a xente e deronlle para atrás as uvas. Como va atrás? É que ti pensas que estás en Sálvame, por que estás un móvil con... Porque me pode llegar unha multa de tráfico. Porque antes era un segundo é pum, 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 e a xente atragantábase. E dixo unha persona sabia, a la vez que pouco divertida, vamos a facer que haxa máis distancia entre campanadas, porque se está enchendo urgencia de xente con uvas aquí. E entonces agora fai dum. Como te digo cosa? A xente sabe que son películas, non fai falta. No, hai que comelas no punto, no que son. E eu cando era neno atragantabas, A ti pasa, chiquilito. non eras capaz de tomalas, e agora, é aburridísimo. Antes había tensión nas casas. A ti pasa, chiquilito, na tua casa sempre hai alguén que vai na uva número 9 e xa se acabou. Sí. Na miña é a miña abuela. A máis velha non atar, sino rezando para que a velha non quede licenza. Sabes por que non? Porque a Barnaba di, xa podo ir pagado. Que di, estábamos aquí mucha tontería, eu quero dormir, hostia. Un ano miña nai... Por qué? Porque hai que facer o fin de ano de mediodía. Esto é. Para que os vellos non queren ir para a cama. Claro. Ou que vayan pola tarde, que marda. Bajan a súa vida por tal. Unha vez miña nai fixo escupir a todos a súa. Porque coño a copa e dixo... Non, ya era unha loca. E bicho, nos chuspimos todo. Tuve que ir á ventana a vomitar. Vomitar non, me botar todo o que tiña na boca. Bueno, a comedia, porque non tampouco fixo nada, pero fixo...
Nese momento. Bueno, como estábamos dicindo, fin de ano, Nadal, comidas familiares, vamos a dar tamén consellos para sobrevivir ás comidas familiares de Nadal. Un consello que hai que ter sempre, pero para comidas de familia e para todo. Chegar sempre con 2 botellas de viño en riba. Bueno, con 2 copas a mellor chega. Os normales con 2 copas, a profesionales con 2 botellas. A idea é que chegues valiente, pero non que zoupes hostias. Entón, con 2 copitas que chegues un pouco caliente. Por qué? Porque os nosos consellos para sobrevivir ás cenas familiares que se van vir agora sucesivas é morrer matando. Ah, sí. Ir al ataque. Entrar como un jabalí no aire de millo. Esa vai ser a nosa técnica para que non che pasen cousas malas. Vale. É o que eu chamo a técnica do bombero. Sabes que cando ven o lume, o bombero di, fajo o lume aquí controlado, e entonces este lume apaga ese, porque isto non ten pa onde arder. E a mellor facer nós un lume controlado que teu cuñado, o teu sogro, o teu pai arme un lío aí que nin Dios. Pareceme ben. É a técnica do bombero. É unha técnica buenísima. Entonces vamos a aprender lume nós. Veña. Entonces, como entramos na cena familiar? Con 2 copas de viño. Bien. Eu, nada máis, entrar pola porta diría me cago en Dios, están os putos vellos dando perdas ao país, nada máis que estamos levantando o país os novos, me cago en Dios. E os de 50 non traballan como antes. Non traballan como antes. Teño que estar eu a traballar para darvos as vosas pagas, as vosas pensións, joder. Os de isto é unha cousa que os que teñen agora 90, con 50 anos acababan de traballar e van para leira a traballar tardes no sofá. Meu abuelo nunca supo que era un sofá. Eso vai joder, os de 50, 60 que van de que son os que máis traballan, eso vai joder. Sí. Se tes un familiar que é autónomo, tes que chegar e xa meterlle fuego, ti, prenderte o lume. E entonces teñe que dicir, ti si que tes suerte, joder, que non ter jefe, faz o que queres, vacacións cando che dá a gana, ser autónomo é o mío que ara parte o gobierno só mira por ti, estás como queres. Eso vai armar moi buena gresca. Vale, despois hai alguén cun pastillero tomando así el juego de pastilla e teñe que dicir moi ben, aí a drogarse, despois somos os novos os que tomamos drogas. Por exemplo, que che vai pasar na cena se chegas solo e ter menos de 3... Bueno, non é igual a idade que teñes. Como chegas solo, vanche facer a pregunta: que? Pa cando mozo, moza? Pa cando traes a alguén? Esa pregunta que hai sempre. Entonces, que hai que fazer? Hai que chegar, sentarse, coller un canapé e dicir: Dios, estou follando canto bicho hai. Está pasando máis xente pola miña cama que pola estación de autobuses. Dios, teño en carne viva. Porque habería que ser gilipollas para deixar unha vida así de folleteo criminal para verlle a mesma cara sempre ao mismo su normal. Verdad, mamá? E con eso xa veredes que se arma un buen fuego. Despois, vámonos meter en política. Sí. Vale. Porque a cena de Navidad... Nós sempre somos apolíticos, pero na cena de Navidad... Na cena de Navidad sempre sale... Hai que vannos a... Sempre se di, non se hablo de política, sempre se hablo de política. Entonces, é mellor que xa ti provoques a discusión e así queda feita. Entón, se tens a túa familia do PP, entres dicindo, cago en Dios, Pedro Sánchez, vaya presidente temos, todo lo hace bien, e ainda por riba humilla ao Feijonetas ese. Champó! Ahora, se tua familia é do PSOE, porque isto non ten que ver ca política, non? Según sea a tua familia, ti tens que darlle para un lado e para outro. E recorda, se hai varios de distintos partidos, ti méterlle a todos. Hombre! Para crear máis gresca. Entón, se a vosa familia entra... Se a vosa familia é do PSOE, collede sempre... Mima o perro Sánchez. Buah! Todo por da fora, aquí nada, vai arruinar o país, está rompiendo España, eso que digo, está rompiendo España, perro Sánchez, menuda porquería, estamos comendo a mierda. E todo paguitos. E todo pajitas para todos. Por da fora, por daqui, traballar na máis e problemas. Eso vai a gustar. Vale, despois, está moi simple, pero é preciosa. Se a familia túa é toda do BNG, entras cantando yo soy español, español, español. Eso xa crea discusión a tope. Ponte a gravar, xa verás. E se a túa familia é de Vox, cámbiate de familia e listo. Eso estaría. Bueno, máis consellos para a cena, non? Sí. Para os abuelos, por exemplo. Que digo que queres é crear o caos, acordarse. Para que? Crear o caos. Aos avós e avós,
botarlle viño pa diante. Eso es. Que non se pode porque toma un sintrón. Pois un poquito menos, pero botalle un poquito. No, é un día solo. É un día solo non mata. Hasta que lle cae a dentadura. E cando lle cae a dentadura, que? Pois poño unha pajita. Se alguén na comida que vai pasar critica a comida, porque sempre vai a ser el sector masculino, por lo que sea, sempre teñen uns santos collóns de estar rascando os huevos toda a tarde e dicir cigalas quedanenche un pouco sosas. Pois aí tendes que dicir o que nunca nada fai, nunca nada lle pasa. E se se pode facer algo, dicirlle non aprendo nada. Faltounos unha de fútbol, pero creo que O fútbol a quen lle importa estes outros? a ninguén. Se eres do Deportivo, podes entrar cantando a canción de Zetangana do Celta. E se eres do Celta, E se eres do Celta, podes entrar dicindo a ver, Rafa Benítez, gústame. Eso estaría, non? E quero contar unha cousa. Cual? O outro día, temos unha... Cando vez que ganamos un pouco de cartos co todo mal. Que son moi poucos, ainda por riba, todo con factura. Que é verdad. Que somos un Somos normal. bastante nese aspecto, non nos movemos nada. Entón, imos metendo nunha cuenta para comprar máis cousas para todo mal, todo para reinvertir. Por eso temos tan poucas cousas, porque hai pouco que reinvertir. E entón, estábamos revisando esa cuenta e di que a señora, esta cuenta nada, pero polo menos vai subindo, porque eu este ano non aforrei nada, ainda perdín cartos. E dixo unha frase moi correcta que dixo, que me importa a min? E di, bueno, a verdade sí que me importa, pero non pienso parar. É verdad. E parece unha frase maravillosa. Ahora cando esteades de cubatas aí con 20 cubatas en riba e vos dixan, creo que xa van medio dar, non pienso parar. Mañán vas ter unha resaca que nin Dios, non pienso parar. Cando te vexa así, que isto que fan moito. É que entrei na cuenta e asustei-me. Mas asustan os de lá. É que de vez en cuando mando mensajes e digo, ai, están avisándome, pero non, é publicidade. De repente non me atención. Chega, quitar unha cuenta, é normal. É que me veñen moitos gastos así de golpe. No fin de semana, sobre todo, verdad? Que sei, pois de repente, 30 euros no Zara, 40 no restaurante vegetariano, bueno, que sei. Algo máis que contarme. Que me encanta a frase, non pienso parar. No pienso Non parar. pienso parar. Non estou falando nada, pero no pienso parar. Cariño, que mañán tens que levantar ás 9. Non pienso parar. Bueno, cedo os dereitos da frase a quen... Non, cedar nada. Que hai que facer máis camisetas, que estas logo se venden. Eu quería. Estamos falando un montón, non sei se facer dúas partes. Quedan moi largo, facemos parte 2. Non se está queda aí grabado e podemos como. Vale, por mí xa estaría. Chao, xis.